isto de toparse con vamos a chamar colega con todo o respeto do mundo, porque hai moita distancia, con Anxo Quintanilla paseando pola Praia América, pois é unha desas casualidades magníficas. Realmente contoume que podía pasar esa posibilidad o Carlos Alleres, que é o produtor de todo un armadanzas, pero agora teño que falar con Anxo Quintanilla de comunicación. Eu casi me vou, quedaste ti solo, falas aquí 20 minutos, ou non, quédame. Bueno, Guillermo, ti eres unha autoridade neste país, foches un visionario co teu tema da gastronomía e co tema do turismo e todo eso, cando eu efectivamente levo vindo moitísimos anos aquí, podes dicir que empecé vindo ao camping de Patos. Xa choveu. Xa choveu. Logo, pois, por circunstancias, a familia da miña señora comprou unha casa aquí e tal, levo moitísimos anos vindo aquí. Esta é unha das zonas de Galicia que máis me gusta, pero desde o punto de vista profesional, por favor, ti eres, bueno, non vamos a empezar a ver quen é Oxe non sou un entrevistado. O peor, pero cada un estamos no seu sitio. Pero bueno, e ti tamén tes uns grandes méritos. Eu teño un recorrido afortunadamente longo, e o digo afortunadamente pola suerte que tuve, vamos, de entrar neste sector. Responsabilidades, un momento, creo que eu recordo un momento moi bo, ao frente da Televisión de Galicia, logo Canal Nou, non sei se o acordo pronuncia este, que quero que sí, en Valencia, logo Murcia, con... Sí, e logo volvín outra vez a Murcia, en fin, sí, son, desde ese punto de vista, pois posiblemente, non creo que haxa ninguén que haya dirixido 4 televisións, unha privada, entendes, 3 públicas. Así tampouco é outra cousa. A ver, temos que falar de comunicación, que é o noso, porque, a ver, agora está moi de moda, evidentemente hubo moita xente, moitos compañeiros que xa inventaron cando a maioría non se chamaba así, pero está un poquinho complicada, non? Como moi manexada, como moi... xa non sabe un se fiarse de todo o que nos chega, non? Ou non? Bueno, estamos nun momento apasionante, socialmente, culturalmente, é dicir, polos tremendos cambios que está habendo en todo, e fundamentalmente no tema da comunicación, porque fai un rato viña pensando que fai 15 anos casi non funcionaba ben o teléfono móvil, é dicir, hasta que empeza Apple coa integración de todo o tema da telefonía, todo iba máis lento. A partir de aí é que isto leva a unha velocidade que non che dá tempo nin a pensar como vai. Entonces, eu creo que as dificultades son as mesmas que houbo sempre con todos os cambios. En este momento, pois, moi aumentado polo tema bueno, que a globalización está podendo con todo e a tecnoloxía non sabemos hasta onde vai a chegar. O tema que preguntas dos medios de comunicación, pois, bueno, supoño que te está referindo un pouco en general, o que é a prensa, a radio, a televisión, que é todo o tema de... Bueno, pois fíjate, as plataformas que teñen 6 anos e xa están nunha crisis tremenda. Netflix xa anuncia que o mes que ven, que perdeu 2 millóns de abonados, e que o mes que ven que vai a cambiar o sistema, vai a introducir o tema da publicidade, vai a tratar de sacar esa segunda ventana que che dá para que poidas estar en dous sitios, é dicir, que vai a cambiar moito todo. Eu creo que o fundamental está no que estuvo sempre, enténdese, é dicir, que as empresas se acomoden ao que son os tempos novos en donde houve unha revolución grande. E isto nos medios audiovisuales vai, agora xa me estou referindo á televisión en concreto, e tamén os periódicos, porque falábamos ti e Maseu do tema dos periódicos, ti disme que sigue sendo do papel, eu tamén sigo sendo do papel, pero o papel xa casi non o encontras, e, bueno, estou empezando a facer xa unha entrada no que é o tema na tableta, ou no teléfono, ver os periódicos. Pero fixécheme reflexionar sobre unha cousa, é que este é un dos problemas que teño, pero outro problema son os contidos. É dicir, no tema dos periódicos, o problema que ten o periódico é que cando sale xa é vello. É dicir, eu supoño que ti serás tendo as mesmas boas costumes que sigo tendo, que é levantarte por 7, 7:30 da mañán, escoitas 2, 3 emisoras de radio, ás 9 escolles o periódico e diste, oi, pero todo hai que dar máis como foco de opinión,
de reflexión. Pero aí é o que, na reflexión que ti pretendes que fagamos con respecto ao tema dos medios, é que eu estuve dando voltas, estaba pensando xusto eso, bueno, primeiro terá que acomodarse, entendes, a un novo formato, logo, mira, eu cando cheguei a Murcia nesta última etapa, é dicir, falábase moito da televisión transmedia. Estou falando fai 5 anos, 6, 7, entendes, a clave da televisión transmedia era monetizar. É dicir, monetizar a televisión, entendes que a información que vas dando é tal e cual. É dicir, a xente non está acostumbrada, é dicir, psicolóxicamente non estamos acostumbrados a pagar por ese tipo de servicios que hasta ahora non nos foron dando, entendes? Entonces, é dicir, son moitas as cousas que hai que asimilar. E logo hai outro problema, este é general, baixo o meu punto de vista para todo, é que nin o vello acaba de cerrarse, nin o novo acaba de arrancar. Canto tempo vai a levar? Eu creo que é imprevisible, pero evidentemente, bueno, creo que a televisión ten unha longa vida. Por min que se manteña o papel, que eu son moi de papel, sin renunciar a nada máis, tanto que aquí estamos con un novo proxecto, a Nove, un novo proxecto de comunicación audiovisual, con toda a experiencia que ten Anxo, metémonos en camisar de 11 varas ou non? Danos un consello. Non, estades nun proxecto moi complexo, entendes, pero moi bonito, con moito futuro, porque eu antes falaiche grosso modo do tema da globalización, entendes, a globalización o que fai é igualalo todo. No tema da televisión está pasando un pouco exactamente o mismo. Eu creo moito na televisión, creín sempre na televisión local, entendes, e dirásme ti, bueno, entón, por que houve tanto fiasco? Para min, fundamentalmente, é unha apreciación miña, evidentemente, que é discutible ou que outros poden pensar outra cousa, o que non podes facer é con unhos recursos o mismo que fan outros con moito máis recursos máis e facendo exactamente o mismo, entón non tens nada que facer. Eu creo que eso foi o que pasou cas televisións locales. Este proxecto voso de Nove, está moi ben pensado, entendes, é moi complexo e moi difícil porque agora hai que buscar a parte fundamental nunha empresa que é o tema da financiación, entendes, desde o punto de vista da financiación, perdón, a dificultad que teñen para comunicarse os propios entes locales, nos grandes, que non lle fan caso, se lle fan caso, pérdense no medio tal, está precisamente nesto. E logo, hai outro factor importantísimo. Mira, foi un defensor tremendo da publicidade na televisión pública. Entendes? Pero estuve no tema este de televisión española, nese falso concurso que fixeron. Ali defendín a publicidade, pero defende a publicidade desde o punto de vista de servicio público. Entendes? É dicir, aquí, neste caso das locales, é que é vital, porque senón o pequeno comercio, o comercio intermedio, onde se anuncia? Claro. É dicir, se efectivamente o tema da prensa está nese declive que está funcionando moi ben o tema das radios, porque as radios eu creo que si van máis fortes, pero por qué? Porque é inmediatez, entendes, efectivamente o que che contan é o que está pasando no momento e a radio é moi fácil de escoitar. Entendes? O que pasa é que, bueno, sempre din que é a hermana pobre de la televisión, non que estuve de acordo, é outro medio complementario. E no tema, centrándonos no da Nove, eu creo que sí, que si centras as áreas e todo eso, e logo faz un proxecto que efectivamente poidas manter, vai ir moi ben. É moi necesario, porque a televisión pública galega, pois neste momento anda a outras cousas. Oi, cando ti viñeches por aquí, por certo, comíanse unhas cadeluchas collonudas. Sabes onde se poden comer agora? Porque eu ahora mismo non sei delas. Claro, o que tedes que buscar é efectivamente contalos desde aquí. Pois fainos de guía. Vamos a pedir a Anxo Quintana e así na próxima emisión podemos falar onde comer as famosas cadeluchas de Nigrán.